Era visto. Un morto na casa. Eu, ben, sabedes que son daqui de sempre. Son máis galego que Amancio. O que pasa é que para as cousas dos mortos non me digades por qué. E o castelán sempre vai moito mellor que o galego. Mirade que solemne. Don Aurelio López, comerciante íntegro, padre e esposo amantísimo. Maravilla. Encargou na don Anselmo para o nicho de seu pai. Ai, non sei como puiden ter os restos de papá tantos anos sen unha placa que os identificase. É sinxela, pero emotiva. Non, moi ben, Quedoulle moi aquelada. Bueno, eu trouxe un taladro. Cando queira, arrancamos para o cemiterio. Que temos que facer no cemiterio? Que ironía. Puñe a placa no nicho de seu pai, don Anselmo. Non. Meu pai non aturaba os cemiterios e moito menos os nichos. Témolo aquí, na casa. Na casa? Está ben que se tes cartos, teña o bar na casa. Ou a piscina na casa, ou o xinasio na casa. Pero, aí a telo cemiterio na casa xa me parece extravagancia. Ai, que o ten nun panteón no xardín. Nada de panteóns. Está aquí. Manda carallo. Ten un morto no moble bar. Se o que hai metido é un morto, porque nesa xerriña colle a pirola do defunto de don Aurelio e para de contar. Os burócratas da xunta non me deron permiso para enterralo no xardín e tiven que metelo nunha urna. Lástima. Venga, e deixate de facelo gandul. A traballar, a traballar. Non sei, don Anselmo, eu vin co taladro, pero isto igual pide outro mecanismo de adhesión. Deixate de tecniquerías. Quero chollo rematado cando eu volva de tomalo. Era visto. Que vos dicía? Ten un moble bar na casa cheo de botellas das caras e nada, non lle vale. Ten que ir polos bares adiante botándose ao garrafón. En fin, eu o meu. Pensei na posibilidade de enganchar a placa cunhas grapas. Pero non a daba grapado. Así que pensei que igual con un pouco de cinta adhesiva pegar, pegaba. Pero non me digas por qué a mí non me acababa de convencer o resultado. Así que, fora mariconadas. En máis dun experto como a min, un taladro tanto pode valer para furar un muro de formigón como para facer traballos delicados e de precisión como este. Era visto. Pero non pasa nada, quietos aí. Isto amañase cun pouco de pegamento. A cousa está en non perder a calma. Elvira! Elvira, onde vai o superglue, muller? Que rompiche? Nada teu. O pegamento. Seguro que está no garaxe, no caixón de silicón. A ver, que fixeches? Que maneira de fumar. Que vos dixen, Niquelado. E mirade para aquí. Co mesmo produto, peguei tamén a placa. Agora queda meter as cinzas dentro e livin la vida loca. Como que tirache as cinzas? Pois espero que o fagas ti e que sea a última vez que me fumas farias no salón e me deixas a mesa emporcallada de cinzas, E ese bote tan bonito? Cousas miñas. Era visto. Outro contratempo. Pero ben mirado, peor sería que Elvira se decatase de que as cinzas non eran de Farias, senón dun defunto. Mátame, aí o defunto ia ser eu. Ademais, esa confusión cos cigarros deu-me unha idea.
Lino, se faz favor. Moncho, vouche facer unha pregunta. Pódese saber por que botan as cinzas desos borralleiros neste floreiro? Se che conto non mo vas creer. Ou logo non mo contes. As cabichas non as queres, non? Nunca, carallo. Toda a vida chamándolle porco a Puscas por non limpar os borralleiros e ao final salvou unha vida, meu home. Cago, non somos nada. Mirade para ela. Ni unha fisura. A súa plaquiña ben pegada é o máis importante. Chea de cinzas ata rebordar. Malo será que don Anselmo se decate de toda esta estremonía. Onde se meteu este inútil? Aquí está, xefe. Aquí está, xefe. Pódese saber onde fuches coas cinzas do meu pai. Tiveras que levar a casa para pegar a placa cun produto que teño eu no taller. Bárbaro, Mire, preciosa quedou, A ver. Un traballo fino. Traballo fino? Pero que fixeches, desgraciado? A ti matarte era pouco. Pilloume. A ver, que é isto? Todo ten unha explicación, don Anselmo, xuro yo. Unha explicación? Que explicación pode ter colocar unha placa do revés? Pero que ti és analfabeto. A placa do revés. Metería eu a cabeciña, menos mal que só era iso. A placa do revés? Pois claro, o sei que non o ves. Bueno, pero isto ten amaño, mire. Mire. Ala. É o conto non morreu aí, Que varo. Ainda foi a máis. Papá! Papá! Poncho, que fixeches coas cinzas do meu pai? Non se pillanse, home, que non lle ven ben para o seu. Mire, recollo todo, vou á casa, collo o superglue e queda todo niquelado. Poncho! Que é isto? O que? Que fai esta cabicha nas cinzas do meu pai? Dice que fumaba. Eche ben certo que o tabaco levou moitos homes á tumba. Claro, neste caso foi ao revés. Foi o morto o que levou o tabaco para a tumba. Foi o que lle dixen a don Anselmo para quitarlle ferro ao asunto, pero conócese que o chiste non lle fixo moita gracia. Lástima, que o chiste era niquelado. Perfecto para a ocasión. Vexe que non...